Ola, celtismo! Hoxe imos explicarvos unha das novidades máis importantes para a próxima tempada, o carné celtista. Este novo carné nace como unha resposta social para todo o celtismo, para unilo aínda máis e crecer xunto cun celta para todos. Ata agora, a única maneira de formar parte da familia celeste era a través do carné abonado, que estaba asociada a un asento en Abanca Balaídos. Esta opción non permitiu que todos os afeccionados, que tamén viven apaixonadamente o celtismo pero que non poden acudir habitualmente ao estadio, teñan o seu carné de socio. Falamos daqueles afeccionados celtistas que viven lonxe de Vigo ou aqueles que por calquera outro motivo non poden gozar dunha boa parte dos partidos. Por todos estes motivos presentamos o carné celtista. Un carné para que te unas ao celtismo esteas donde esteas ou sexa cal sexa a túa circunstancia. Agora non hai motivos para non ter o teu carné do Celta. E que che ofrece o carné celtista? Moi fácil. Todas as vantaxes que ten un abonado actual salvo a butaca asignada en Abanca Balaídos. Isto é, número de socio e antigüidade. Acceso aos partidos de Celta Fortuna. As Celtas, a Canteira e Celta Zorca. Desconto en tendas oficiais. Abanca Balaídos Tour, campos e escolas. Prioridade ou desconto na compra de entradas para os partidos en Abanca Balaídos e acceso a compra de entradas para os partidos de visitante. O carné celtista preséntase en 3 modalidades. Carné celtista, con todas as vantaxes mencionadas anteriormente por 30 euros por tempada. Carné celtista ás celtas, unha forma de darlle un apoio extra ao proxecto de fútbol feminino do club, con todas as vantaxes que xa coñeces ademais dunha bufanda de as celtas. Todo isto por 50 euros por tempada. Carné celtista colaborador. Con este carné convértete en socio colaborador da Fundación Celta de Vigo, axudando na súa importante labor social por só 80 euros. Nesta tempada, as 3 modalidades inclúen ademais un abono agasallo de benvida de 10 euros para as túas compras online de entradas ou produtos oficiais. A partir de agora, todos terán o seu carné celtista. E que ocorre se agora son abonado? Se actualmente es abonado do Real Club Celta, o teu carné pasará a chamarse carné celtista abonado. Isto non supón ningún inconveniente para ti, nin custo adicional, xa que o prezo do teu abono con asento xa inclúe todas as vantaxes do carné celtista. Seguirás tramitando a túa renovación como é habitualmente, na campaña de abonados que desenvolveuse entre xuño e xullo. As únicas diferenzas son que o teu carné cambia de nome e se algún día non podes renovar o teu abono por algunha circunstancia, poderás seguir mantendo o teu número e antigüidade aínda que non manteñas o asento, se cambias o carné celtista en calquera das súas modalidades. Celtista, as celtas, colaborador. E como se procesa? O carné celtista, celtista ás celtas e celtista colaborador pódese tramitar a través da nosa web en calquera momento da tempada ao prezo indicado anteriormente. Recibirás o teu carné celtista na túa casa aos poucos días de rexistrarte. En xuño de 2025 e anos posteriores renovarase o importe da seguinte tempada, na mesma modalidade que escolliches no momento da inscripción. Como dixemos antes, o carné celtista abonado tramítase durante a campaña habitual de renovacións e altas. Isto é normalmente durante os meses de xuño e xullo de cada tempada. Veña, como sempre, agardamos que este novo carné faga crecer máis a nosa gran familia celeste. Esteas donde esteas, sexan cales sexan os motivos polos que non podes acudir habitualmente a Abanca Balaídos, agora non hai motivos para non ter o teu carné do Celta.